e facer un pequeno balance desta festa. Bueno, en primeiro lugar, eu querría destacar o importante número de participación de xente. Creo que todos escutou na carpa onte podemos ver, sobre todo entre a 1:30 e as 2:30 da tarde, como se enchía non só a carpa, sino tamén as inmediacións. Tuve suerte que a climatoloxía e máis ou menos a nivel organizativo os datos que publicaba de hoxe son bastante axustados, en torno a 9.000 persoas que participaron no día da festa do Salmón, 5.800 pinchos vendidos, 350 personas asistentes ao pregón e a entrega dos salmóns de ouro, máis de 500 persoas que pasaron por o fotocol, máis de 300 persoas que participaron tamén na Gala Máxica, 200 participantes na Ruta BTT, e, bueno, os xardíns municipais tamén, mentras respectou a climatoloxía, con a boa acollida no que foi a Feira de Artesanía e exposición e montaxe de moscas. Non creo que a acollida de todas as actividades que se desarrollaron foi moi boa. Ademais, creo que o pulo se pudo ver a repercusión que ten a designación da Festa da Estrada como festa de interés turístico galego. Creo que tamén lle dou un paso máis a festa e se veía tamén moitas persoas de fora do noso concello participando na Festa do Salmón. É unha das asignaturas que temos que traballar, que a Festa do Salmón que non sexa só unha festa local, sino que teña participación de persoas de fora, e creo que había bastante xente dos alrededores e de outras localidades que quixeron vir a disfrutar da Festa do Salmón. E eu creo que a importancia de que sexa unha festa declarada de interés turístico galego, pois creo que lle dá esa visibilidade no entorno da nosa comunidade autónoma. Tamén estamos insistindo moito e temos que seguir traballando na desestacionalización da festa. Eu creo que temos que intentar traballar coa hostelería local para que na Estrada se siga ofertando o salmón nos nosos locales de hostelería. Creo que hubo unha semana, 2 semanas de actividade importante. Me parece que os resultados son optimistas ou favorables. Creo que o concurso de tapas resultou bastante ben, e o propio ambiente nos locales de hostelería foi incrementándose a medida que se acercaba a Festa do Salmón. E creo que en ese aspecto temos que intentar desestacionalizar a Festa do Salmón e intentar levala o máximo posible, o máis tempo posible de duración no tempo. Ademais, tamén é importante, como decía antes, a proxección exterior da festa. Eu creo que é outro tema que temos que traballar, e é eso, non só no ámbito autonómico, que creo que a declaración de festa de interese nos vai dar esa proxección, sino tamén a nivel nacional, e podemos valorar a opción de promocionar a festa vinculado ao río. E creo, ademais, que un factor importante vai a ser a repercusión que teña o programa Jari Sedal fixo no noso concello, no que tuvemos a suerte de que puderan gravar a pesca, a captura de un salmón de máis de 10 kilos. E iso creo que lle vai a dar unha repercusión, unha proxección nacional, e nos vai a permitir poñer en valor o noso río, os nosos coutos salmoneiros, e iso tamén creo que é unha moi boa noticia, que o río Ulla nos regalase unha peza tan importante como nos regalou este ano, que fose no marco do concurso internacional, que ademais estuvera seguida por este programa que ten unha audiencia importante no mundo da pesca e no mundo da caza. Eu creo que enganchándonos tamén a esa actuación, creo que lle vamos a poder dar un ámbito máis nacional á festa, e temos que intentar seguir traballando en esa dirección. E por eso temos que seguir potenciando a pesca no noso río, os 3 cotos salmoneiros, e temos que intentar promocionar e identificar o salmón, a pesca do salmón, coa estrada, e a estrada ca festa, e a festa que sexa unha festa onde todo o mundo poida participar. E por eso temos que seguir traballando nesa unión entre o río, a pesca e a festa, que creo que son a liña na que debemos seguir traballando. Temos claro o obxectivo, e agora temos que ir acertando nas decisións que se tomen en relación a potenciar esta actividade.